Moi bons días. O obxecto da rolda de prensa de hoxe é explicar a posición política de En Marea diante da modificación da Lei de Saúde de Galicia. E a primeira crítica que queremos facer comeza xa pola forma de presentación. En pleno mes de agosto se ve que o Goberno galego non quere someterse ás críticas e a participación da cidadanía e, polo tanto, faino en pleno período vacacional. Unha vez máis, a falta de diálogo do Partido Popular, ebrio da súa maioría absoluta, vai no levar a encallar cunha cidadanía que non se vai resignar aos seus planes privatizadores e de recorte de servicios e de recorte de prestacións dun dereito fundamental como é a saúde. A primeira recomendación ao Partido Popular é que visite o sistema sanitario galego porque boa falta lle fai dados os problemas de xordeira que ten. Un sistema sanitario galego que pretenden esnaquizar mediante esta reforma da Lei de Saúde de Galicia que, desde logo, En Marea non imos permitir, como tampouco a sociedade civil, como xa se está vendo durante estes días, organizada en contra desta modificación que pretende se introducir pola porta de atrás. Vou dar conta de varios dos aspectos que nos parecen máis conflitivos e, desde logo, máis rexeitables, a parte desta propia forma de presentación que se fai de costas ao diálogo con toda a comunidade. En primeiro lugar, con relación á estrutura sanitaria da propia distribución territorial en áreas que é unha das que máis ten chamado a atención nos últimos días. O ámbito xeográfico de atención sanitaria hasta agora estaba en función das necesidades reais da poboación do noso país. Así viña especificado na propia Lei de Saúde de Galicia, na súa versión originaria, e establecía criterios como os que están aquí detallados, criterios xeográficos, criterios sociodemográficos, demográficos, socioeconómicos, laborais, de dotación de vías e de medios de comunicación. Esta era a forma ca que actualmente se concebía que unha administración sanitaria debía atender as necesidades da poboación do seu país. E é normal, son criterios democráticos de establecemento dunha administración sanitaria. Pois ben, agora destes criterios desaparecen varios no propio artigo 67. Desaparecen os criterios laborais, polo tanto xa non se terá en conta o conxunto de traballadores e traballadoras que integran os recursos humanos do Sergas, é dicir, non se ten en conta a toda a xente que traballa para garantir a nosa sanidade. En segundo lugar, non se terán en conta a partir de agora as dotacións de vías e medios de comunicación, co cal dá igual se a distancia xeográfica é moita ou é pouca, dá igual se existen medios de comunicación públicos ou non, dá igual se as estradas permiten un acceso inmediato ou non aos recursos sanitarios. Todo iso dá igual porque xa non se atende a poboación a que se serve. E, en terceiro lugar, e isto é importante no que supón tamén na concepción integral deste sistema, tampouco se vai atender o desenvolvemento territorial do noso país. Unha vez máis, deixa de importar cal é o asentamento poboacional, cales son as zonas económicamente máis potentes ou aquelas máis deprimidas, cales están mellor comunicadas ou peor comunicadas, en fin, non se atende a poboación a que se atende. Por lo tanto, non interesa que a sanidade, que a saúde seña un dereito fundamental que é necesario garantir, senón a súa presentación como un negocio. Tal vez por isto se desenvolve ou se transforman as unidades de xestión integrada en verdadeiras áreas sanitarias e se fai no sentido inverso do que debe de ser nun ámbito democrático. En vez de adaptar a administración sanitaria á propia estrutura da poboación e a distribución territorial e poboacional do noso país, faise ao revés, atendendo a esa vetusta división provincial que no caso das provincias de Lugo e Ourense vai pasar a integrar directamente esas áreas sanitarias. Así non se vai ter en conta nin as necesidades de planificación e, ademais, vaise centralizar a capacidade de planificación e decisión facendo gravitar alrededor dos 7 grandes hospitais. Neste momento, as áreas sanitarias, como saben, son 11. Ferrol, Coruña, Santiago, Lugo, A Mariña, Monforte, Ourense, Valdeorras, O Salnés, Pontevedra e Vigo, con 3 centros comarcais, con 3 hospitais comarcais que non estaban asignados a áreas de forma específica, que eran o Barbanza, Cee e Verín. Nos entendemos que a reforma da administración sanitaria que debera de facerse debera producir a ampliación de 11 áreas sanitarias a 14, incluindo, polo tanto, as de Barbanza, Cee e Verín como áreas sanitarias propias. Por que pasar de 11 a 14? Pois a vantaxe sería evidente, en primeiro lugar, a adecuación territorial e a estrutura da poboación, tamén con relación aos recursos disponibles, os recursos comarcais vectorizados tamén alrededor destas áreas sanitarias,
Establecendo, ademais, un ámbito de gobernanza, é dicir, dentro do goberno da estrutura sanitaria acorde cos recursos e co ámbito de planificación. Isto permitiría tamén un ámbito de participación cidadá e do ámbito dos traballadores e das traballadoras tamén de xeito razonable, próximo aos lugares de atención, próximo ás necesidades concretas do servicio e, finalmente, tamén porque revelaría unha capacidade de xestión e de decisión dos recursos cunha planificación razonable. Por lo tanto, na nosa opinión, se ten que haber unha reforma sanitaria, debería de ir neste sentido, na creación de 14 áreas sanitarias. Pola contra, que nos vamos a encontrar aquí? A reducción de 11 áreas sanitarias a 7, que se corresponden cas 7 grandes cidades e cos 7 grandes hospitais. E, ademais, isto se produce ca creación da figura ou a modificación destas áreas sanitarias en distritos, pero que non suplen en absoluto nin son paliativos das mermas que se producen ca creación desas 7 grandes áreas sanitarias. E por que dicimos isto? Pois porque os distritos sanitarios nin están definidos, nin queda clarificada cal é a súa estrutura directiva, nin queda clarificadas cales son as súas competencias, nin a capacidade de xestión dos seus recursos. Co cal, a estruturación que se fai dos distritos sanitarios nos deixa na incógnita de saber como se vai facer a planificación, a distribución de recursos, o ámbito de goberno, etc. Co cal, moito nos tememos que isto é o paso previo á total desaparición de calquera outro ámbito que nos seña o das áreas sanitarias. A unidade básica das áreas sanitarias, a hora de prestación dos servicios sanitarios, é a zona sanitaria e está definida no propio artigo 70 como unidades básicas de prestación dos servicios sanitarios. Queremos chamar a atención desta modificación deste artigo porque nos parece especialmente significativa. Agora mesmo, dentro da planificación das zonas sanitarias, nas que non están definidos os ámbitos xeográficos concretos, se vai dicir que se vai ter en conta os recursos sanitarios existentes. É dicir, que para atender as necesidades da poboación se vai ter en conta os recursos sanitarios. Cal era a redacción anterior a esta modificación proposta polo goberno privatizador do Partido Popular? Pois, na redacción anterior, neste parágrafo onde ahora se fala de recursos sanitarios existentes, antes se falaba das necesidades sanitarias da poboación. Nada máis e nada menos que cambiar o criterio de necesidades sanitarias de poboación por recursos sanitarios existentes. É dicir, cambiamos a concepción dunha administración sanitaria democrática, é dicir, unha adaptación da administración ás necesidades da poboación. A que serve? Ao sentido completamente contrario, unha administración mercantilista onde se prestarán os servicios sanitarios en función dos medios e non se fai un esforzo planificador, un esforzo estratégico para adaptar os medios ás necesidades da poboación. É dicir, vamos a ser nós, todas e todos nós, os que teñemos que adaptarnos ás decisións administrativas que poden ir en sentido de ir reducindo os propios servicios públicos e non ao contrario, os servicios públicos adaptándose ás necesidades desta poboación. Este artigo para nós revela, evidentemente, cal é o sentido da reforma, unha reforma que deixa de ter en conta as persoas para centrarse única e exclusivamente nunha concepción mercantilista da administración sanitaria e, polo tanto, agochando tamén, por baixo disto, outros intereses que non son garantir o dereito fundamental á saúde. Por que son importantes as áreas sanitarias? Por que incidimos en que deben de ser 14 e non 7? Pois por tres cuestións. En primeiro lugar, porque establecen niveis de planificación razonables en función de non solamente das necesidades ou dos servicios que ofrecen os grandes hospitais ou os hospitais comarcais, sino tamén da propia atención primaria, a planificación da primeira asistencia, da asistencia máis próxima. En segundo lugar, pola asignación e distribución de recursos, porque con 14 áreas se fai de xeito máis uniforme en todo o país, tendo en conta os centros de referencia comarcal e tendo en conta o asentamento poboacional de Galicia. E, en terceiro lugar, porque establece áreas de goberno e de participación cidadá e participación dos traballadores e das traballadoras que son acordes co espacio onde se presta o servicio sanitario. Pola contra, a centralización en grandes áreas sanitarias produce tres efectos nocivos, que son os antitéticos os que acabamos de comentar. En primeiro lugar, prodúcese un debilitamento dos hospitais comarcais, cando se centralizan os recursos nos 7 grandes hospitais. En segundo lugar, prodúcese unha debilitación da atención primaria na medida en que o consumo de recursos se vai facendo gravitar sobre eses grandes hospitais. E, en terceiro lugar, disminúe a xestión democrática da administración sanitaria.
Por que? Porque se afasta as xuntas de personal, que agrupan os traballadores e as traballadoras, e os consellos de participación cidadá, que agrupan os sectores sociais, a cidadanía, en definitiva, na participación da administración sanitaria que hasta agora se producía con unha certa proximidade ao lugar onde se prestaba o servicio sanitario e, ademais, onde se producían as propias necesidades. Ben, pois todo isto agora que a reforma da administración sanitaria que se pretende queda absolutamente nun segundo plano. Ben, isto é para nós o principal aspecto a nivel de redistribución territorial de recursos que se produce, pero non é o único. Prodúcese, ademais, a legalización da privatización do I máis D máis I do Sergas, producíndose unha legitimación de adxudicación do gasto sanitario do 50%, anúnciase a creación dun sistema de investigación independente do Sergas que está vinculado ás universidades e, sobre todo, á industria, que terá a súa disposición aos profesionais, aos pacientes, aos centros de saúde e aos hospitais públicos para ensaios clínicos e elaboración de patentes, o cal dota dun sentido economicista completamente o noso sistema sanitario, obviando o que é a función principal, que é incrementar a saúde e mellorar a calidade de vida da poboación. En segundo lugar, prodúcese a maiores unha participación social na administración sanitaria que é contraria a unha verdadeira participación cidadá e dos colectivos de traballadores. Por que? Porque se centra na participación das empresas privadas e nas asociacións de pacientes. En canto as empresas privadas reforzan aínda máis o carácter de privatización e mercantilización da administración sanitaria, algo que nos rexeitamos completamente, e en relación ás asociacións de pacientes nos creemos que son un actor fundamental, pero que deben de ser complementadas con outros actores como son as asociacións veciñais, as asociacións xenéricas de usuarios, de profesionais, e non adscritos única e exclusivamente a enfermedades concretas, onde, por certo, habería que complementar isto cunha declaración de conflitos de interese para aqueles casos nos que estas asociacións estuvesen respaldadas ou patrocinadas por algunha concreta industria farmacéutica do sector. Ademais, a nivel laboral, en relación á provisión das plazas do Sergas, engádase as formas de provisión do Sergas a forma de libre designación sin especificar o tipo de postos que poden ser cubertos desta forma, de tal maneira que se incrementarán, entendemos nos que a dedo, a forma de cobertura discrecional de determinados postos que hasta agora se producían por formas diferentes. E, por outra parte, en relación tamén ao carácter de dotación de medios personais, non se aproveita a modificación desta lei para facer unha aposta pola carreira profesional dos médicos e de outros profesionais sanitarios, de tal maneira que os médicos e médicas máis xoves e preparados non poden acceder á formación profesional e retributiva, a promoción profesional e retributiva, o que xerará tamén inequidade de trato, a pesar de que Feijóo declarara reiteradamente a suposta boa marcha da economía. En consecuencia, e como primeira conclusión, exiximos a retirada inmediata do anteproxecto de lei, polo que se modifica esta Lei de Saúde de Galicia. Creemos que a estrutura territorial que se propón en áreas sanitarias non garante o acceso equitativo e en igualdade de condicións de toda a poboación de Galicia. Creemos que é necesario adaptar a estrutura administrativa e territorial do Sergas ás comarcas, ás áreas urbanas e ás áreas metropolitanas do noso país. Isto significa a creación de áreas que poden ser asimétricas, é dicir, que teñan en conta a distinta distribución poboacional, a distinta concentración tamén de poboación, os medios de comunicación, a posibilidade de acceso aos recursos, tamén a forma na que están estruturadas as áreas territoriais. Nos, en consecuencia, creemos que non necesita o noso país menos áreas territoriais, sino que se necesitan máis áreas sanitarias. Áreas sanitarias que, por outra parte, podan atender aos retos actuais como son o envellecemento da poboación, a cronicidade de determinadas doenzas, e que todo isto solamente será posible cunha atención primaria que estea dotada dunha estrutura de gobernanza propia, con capacidade de planificación e xestión do seu orzamento. A grande esquecida neste ámbito vai ser a atención primaria. Diminuir o número de áreas, afastar os órganos de representación cidadá e restarlle competencias vai xusto no sentido contrario. Xa para finalizar, en relación con determinadas informacións que salen hoxe nos medios de comunicación, de declaracións de altos cargos do Sergas de onte, sinalar varias cousas. En primeiro lugar, non se anuncia a retirada do texto nin a modificación dos seus contidos.
E se insiste en que isto non vai afectar nin a situación asistencial nin a dotación de recursos. Se isto é así, que alguén veña e nos explique para que se fai esta modificación legal. Se esta modificación legal non vai ter ningún tipo de impacto, para que se fai? Nos, en todo caso, nese caso, propoñemos a retirada e, máis, se hai que modificala, propoñemos que se faga en sentido contrario, establecendo 14 áreas en vez de 11, establecendo maiores e mellores ámbitos de gobernanza, de planificación, de xestión de recursos disponibles e, polo tanto, con maior capacidade territorializada dos órganos de xestión e dirección dos Sergas. Nós creemos que debaixo de todo isto está unha política de recortes do Partido Popular que busca, en primeiro lugar, a reducción dos recursos disponibles para garantir un dereito fundamental como é a sanidade. En segundo lugar, facer da sanidade un negocio de uns poucos, en detrimento do que debe de ser o sistema sanitario galego, que é unha estrutura ao servicio da cidadanía e non ao revés. E o artigo 70 é demoledor neste sentido, é dicir, xa non se atende ás necesidades da poboación, sino que se atende aos recursos, de tal maneira que señamos nós os que acudamos aos recursos e non establecer un sistema equitativo de recursos aos que poda acceder todo o mundo. E, polo tanto, isto significa un paso máis no desmantelamento do sistema público do noso país. Nos creemos que é necesario maiores áreas para garantizar o achegamento na toma de decisións sobre a asignación de recursos tanto á cidadanía como a aquelas persoas e profesionais que están no territorio e, desde logo, e o que é para nós fundamental, a equidade no acceso ao sistema sanitario. Non é o mismo, nin vai ser o mismo, estar a carón do hospital dunhas 7 grandes cidades que estar na parte máis afastada desas grandes áreas. A progresiva reducción de recursos para os hospitais comarcais e para a atención primaria vai deteriorar as condicións e a calidade de vida dunha parte importante da nosa poboación e non podemos permitilo. E en Marea, polo tanto, vai estar firme, non se vai resignar e estaremos con toda a sociedade civil a hora de protestar incansablemente para que isto se retire e hasta que o consigamos, pues, evidentemente, non vamos a parar. Se queren formular alguna cuestión. Como valorar o caso que está creando coas novas líneas horarios e a actuación da Xunta de sacar adiante que se non quedaron días que non funcionan correctamente? Temos no caso dos transportes a mesma fenomenoloxía que o da sanidade, como empecé explicando antes. Temos unha Xunta de Galicia e un Feijóo que están ebrios da súa maioría absoluta e que, polo tanto, siguen sin escoitar cales son as necesidades dunha poboación e dun sector que leva facendo propostas que están postas en riba da mesa e das que non se acaba de atender. Nos creemos que deben de ser atendidas, creemos que, no caso de que se estea vendo, como se está vendo, que as novas liñas non funcionan ou crean problemas tanto de acceso ao servizo como da propia cobertura e a súa propia satisfacción por parte das empresas destinadas a facelo, que é necesario recuperar o diálogo, volver a sentarse na mesa e que, por favor, unha vez pasada esa revisión no torrino por parte dos responsables do Goberno, que se produza unha modificación dese plan. Alguna cuestión máis? Sí, creo que as últimas informacións foron que o PSOE desautorizaba ou dá marcha atrás nesa moción de censura. Nos, en todo caso, temos claro que as políticas que se deben de favorecer no ámbito local deben de ser aquelas que supoñan un progreso social e a mellora das condicións de vida da cidadanía. Mal fai o Partido Socialista se se aliña cas peores formas de gobernanza que o Partido Popular procura para os concellos onde goberna, e menos aínda con este tipo de tácticas. En todo caso, segundo as últimas informacións, creo que estaría corrixida a situación de todas maneiras. Digo isto tamén porque creo que o que vale será a última posición. Esa última posición, vista esa corrección, por nós sería saludada moi positivamente, na medida en que creemos que desa forma o Partido Socialista se sitúa nunha liña acorde co que leva predicando nas últimas semanas. Polo tanto, afastarse dunha entente co Partido Popular é algo que é desexable e que favorecerá tamén o entendemento do PSOE cas mareas noutras localidades.